Para protexer da decoherencia os electróns. Para unir nun único condensado a todos os bosóns. Para denunciar os males da ciencia con divulgación. Para entender como funciona o espazo exterior. O son das ideas despega a velocidade da luz. Subscribidevos agora ou preparádevos para loitar. O mundo Pokémon é inmenso en habilidades e mecánicas, mais hai unha que predomina por riba de todas as demais: as Pokéball. Esas bolas capaces de engaiolar a calquera Pokémon. Toda a sociedade do mundo Pokémon está estruturada en torno a este invento, que incluso de dobregar a vontade de mesmísimos seres lendarios. Mas despois de moito pescudar, descubrín a chave do seu funcionamento. Por partes. A mediados do século XX do noso mundo, o mundo das persoas en Pokémon, vaya, o mundo aburrido, empezouse a entender como funcionan os átomos, electróns e demais cousas pequenas, e empezáronse a descubrir mecanismos que soan, incluso a día de hoxe, a ciencia ficción, mais que son 100% reais. Hai fotóns que poden estar en dous sitios a vez e electróns que poden atravesar muros. Mas para o vídeo de hoxe falaremos de átomos que se poden comunicar a través de calquera distancia. Si, escoitastes ben. Colle dous átomos, A e B. Fai que interactúen entre sí dun xeito moi concreto e a partir dese intre non importa os separados que estean. 10 metros, 1000 kilómetros ou 200.000 anos luz, que o que lle fagas a un deles terá consecuencias inmediatas no seu compañeiro. Isto chámase entrelazamento cuántico. Pero se a natureza nos outorga algo tan tentador e atractivo, nós, como seres mortais e pecaminosos que somos, non poderemos evitar usalo para desenrolar tecnoloxías rompedoras que pouco lle terán que envexar a Enterprise de Star Trek. Collede un terceiro átomo, C, mas desta vez que sexa o vosso átomo favorito. Ese átomo que ten todos os electróns xirando xusto cara onde a vos máis vos gusta. Coa frecuencia de resonancia que vos faga tremer ben forte e mesturado con A. Dun xeito ben preciso e como resultado B empezará a xirar exactamente como o vosso átomo favorito adoitaba xirar. E a facervos tremer xusto como tremiades antes con C. Sí, meu, sí. Grazas a que A e B estaban entrelazados, acabamos de teleportar cuánticamente o estado de C dende a posición de A ata a de B. E estaredes vos a preguntar, e con razón, é daquela posible teleportar persoas? Digamos que non. Ata o día de hoxe conseguironse teleportar partículas de xeitos moi diversos, mas sempre que se intenta aumentar o tamaño dos obxetos cos que traballamos, estes efectos cuánticos fallan, deixan de funcionar. E créese que é debido a algo chamado de coherencia, que explicado así rápido, ven a dicir que cando pos moitas partículas xuntas para formar un obxeto moi grande, cada unha empeza a se comportar dun xeito distinto ás demais, descontrolado, e que acaba por destruir o entrelazamento cuántico. Pero no mundo Pokémon, no maravilloso e nada aburrido mundo Pokémon, isto non é así. De algún xeito, a natureza evolucionou de forma que a coherencia cuántica se mantén a nivel macroscópico. Pensade ben, os Pokémon salvaxes amosan constantemente efectos cuánticos que no noso mundo soamente acontecen nun laboratorio baixo condicións moi controladas. A habilidade dobre equipo permítelle aos Pokémon estar en varios sitios a vez. Hai Pokémon que directamente poden teletransportarse e o raio solar dos tipo planta é un condensado de Bose Einstein masivo usado como mecanismo de defensa.
Pero volvamos aos Pokéball. Cando mercamos unha destas bolas na tenda, en realidade, estamos a adquirir a metade do servizo. Pois haberá nunha localización segura, lonxe donde esteamos, unha segunda Pokéball, entrelazada cuanticamente coa que acabamos de mercar. Vedes xa a analoxía? A Pokéball que mercamos corresponde co que antes era o átomo A. E o Pokémon que queremos atrapar será C. Dito isto, o único que temos que facer é lanzar a nosa Pokéball contra un Pokémon e conseguiremos teleportar cuanticamente a posición segura da segunda Pokéball. Teño que facer unha aclaración aquí. A teleportación cuántica non é instantánea, nin no noso mundo nin no dos Pokémon. Pois para funcionar, o adestrador que acaba de capturar o Pokémon ten que lle mandar unha mensaxe primeiro a outra Pokéball. Esta mensaxe non viaxa de xeito instantáneo. Igualmente, cando alguén quere chamar ao seu Pokémon para loitar con el, o que en realidade está a facer é teleportalo dende a localización segura a posición na que lanza a Pokéball. Por suposto, as consecuencias de vivir nun mundo onde a coherencia cuántica se mantén van moito máis aló. Se Schrödinger tivese sido un adestrador Pokémon, non tería quedado lonxe de ver cos seus propios ollos a un Meowth vivo e morto a vez. O son das ideas despega de novo! Ei, pois ata aquí este vídeo. Se gostastes del e queredes máis contido semellante, facédemo saber nos comentarios e axudádeme a medrar compartindo e subscribíndovos.